cando ela estaba no Centro Dramático Galego, que me chamase para levar adiante unha proposta de teatro infantil, non? É seguir aprendendo, é seguir con personas que hoxe, pois, digo porque está ela aquí, que te abren o mundo, non? Bueno, que decir de Melania, que xa lle deixo paso a ela, que nos abre o mundo a todas nós, non? En diferentes ámbitos, así que te deixo aquí agora. Sí, pois eu tamén vou intentar ser breve porque, claro, temos aí moita cousa. Moitas grazas a todas por estar aquí. Para min é unha honra e un placer compartir este espazo con vos e con vos as dúas porque vos admiro moito en moitos sentidos, non como persoas e como profesionais. Como empezo eu? Pois eu empezo na miña casa, poñéndome diante da tele para que me fagan máis caso a mí que o que están vendo, para intentar chamar a atención. No colexio entro en contacto con Ana Carreira, que ás veces viña a facer sustitucións de outra persoa. Ana Carreira, contacontos, actriz, dramaturga. Despois decido no instituto apuntarme con Marga Portomeñe a clases de teatro. E no instituto atopo que nese espazo hai xente rara como a min, a que lle gusta ler, a que lle gusta... E digo, é o primeiro sitio no que me sinto como acollida realmente, non? Como que non me sinto alguén extraño, como me pasaba na aula, con outras persoas que era como... Eu era unha especie de friki que estudiaba moito ou que sacaba moi boas notas en determinadas materias, sobre todo teóricas, pero que como que non... a nivel relacional non acababa de atopar un espazo que sentira como meu, no que eu pudera ter unha voz e no que pudera compartir cousas con outras persoas que tiñan as mesmas inquedanzas que a mí, non? Despois, nada, xa decido meterme en teatro universitario, que foi unha gran escola para moitas actrices e actores galegos, antes de que existira a Escola de Arte Dramática. Eu paso 5 anos, mentres fago magisterio, alongo a diplomatura de 3 anos en 5 para gastar moito tempo na aula universitaria. Despois decido xa que estaba comezando a Escola Dramática, a Escola de Vigo, de Arte Dramática, pois decido matricularme, dai pois hai unha conxunción de persoas, unha delas está aquí, que é Laura Míguez. Entón Laura Míguez, Tita Sorei, que tamén está aquí, Fran Lareu, Fernando González e máis eu, decidimos montar Imaquinario Teatro, que foi a primeira compañía profesional na que eu empecé a querer contar historias compartindo ideas con outras persoas. E despois xa, pois, Imaquinario, como todas as cousas, pois ten un final. Decido con Tita Sorei seguir traxectoria na Quinta do Cuadrante e aquí estamos. Que ben. Bueno, quería citar Ima López Silva, que abriu estas xornadas coa conferencia inaugural, explicaba nunha das súas investigacións que a literatura dramática posúe unha posición marxinal dentro do sistema literario galego, non debido, ela dicía, de 3 factores, non? Por unha parte, a precariedade editorial, o pouco volume de produción e tamén a que o discurso dramático pois habitualmente difire, non, das liñas estéticas predominantes da narrativa e da poesía. Entón, quería preguntarvos se considerades que o teatro presenta esa posición marxinal con respecto aos outros xéneros literarios. Que opinades disto? Seguimos a orde ou, bueno, eu creo que é unha mágoa que non puidese quedar Inma, non? Porque, bueno, fixe un discurso moi clariño, pero hai cousas que eu creo, por exemplo, que si hai precariedade editorial, pero a precariedade editorial tamén ten a ver cunha duplicidade. Vamos a ver, o teatro ten, as artes escénicas teñen 2 dimensións, a literaria e a espectacular. Entón non podemos analizar as obras só dende o punto de vista filolóxico, aínda que case todas temos boísimas investigadoras. Está Ima, está Loli, está Laura Tato, que xa se nomeou, que é excelente, está Yolanda Ogando. Bueno, temos boas estudosas, investigadoras, todas procedentes do mundo da filoloxía, e mesmo dentro dos equipos tamén hai moita xente que procede dese mundo.
é interesante, pero hai que ter en conta esa especificidade para falar do teatro con respecto a esa precariedade editorial. Claro que hai editoriais que estiveron aí sempre, como pode ser Laio Bento, como pode ser a outro nivel. Bueno, en Laio Bento estaba Pancho Pillado. Pancho Pillado, só él, xa era o Centro de Documentación de Galiza, que é un home que absorbía, fixo máis do que temos que falar noutro momento disto. Pero a nivel editorial, Bahía, tamén a Revista Galega de Teatro, tamén publica tamén o tema de premios, non? Os premios son para mellorarnos. Claro que ti dicías, temos 45 xerras, María Casares, podemos montar unha pequena cervexería en Sarabela, pero iso non é o importante. O importante é, por exemplo, un premio que a mí me parece importantísimo, que desgraciadamente se chapodou, que era unha iniciativa de Ana Romaní, unha muller maravillosa, o Diario Cultural, o premio de teatro radiofónico. Iso foi unha auténtica fervenza que deu oportunidade non só a escoitar, que é difícil, o teatro, a teigar de propostas contemporáneas, novidosas, de dar a coñecer a moita xente. Despois, esa outra posibilidade tamén de dirixir as obras, de poñelas, exhibilas un día nada máis, e despois que quedasen audios e que quedasen tamén as publicacións, que iso creo que o fixo Xerais. Os premios, obviamente, da GADIC, bueno, o Barriga Verde, o Álvaro Cunqueiro, tamén fornecen esa posibilidade de publicación. Ti dis, bueno, que na nosa experiencia nós temos algunhas obras publicadas, temos publicado Tix, temos publicada Illa Amarela, temos publicada A Gata con Botas, temos varias publicacións con varios autores, pero bueno, tampouco é que haxa pouca produción. Aquí temos a Paula. Paula ten unha produción amplísima e ten bastantes publicadas, non? É dicir, o problema non é tanto limitar ou comparar a produción literaria dramática ca produción poética ou ca produción narrativa. Son mundos que hoxe ademais están apertándose, mundos que están complementándose. Hoxe non concibimos soamente illadamente ningunha destas linguaxes, creo eu, non? Entrelazanse, entón. Sí, perdona, sí, porque ten moito que ver co que eu quería comentar. Como Ángeles xa vos explicou, pois estas peculiaridades do teatro como xénero literario, que non ten ningún outro xénero, que non ten nin a poesía nin a narrativa, eu quería facer unha reflexión sobre unha especie de círculo que acontece na literatura dramática, non? No que chamamos literatura dramática, que é, digamos, as publicacións, a literatura escrita, digamos, non? Que pasa? Eu creo que hai un problema, non é un problema, pero é o que hai, non? Que non ten que ver tanto con Galicia, sino con todo tipo de culturas, non? Que é que a xente lemos pouco teatro, por ese componente espectacular que decía Ángeles, tamén porque non hai educación ao respecto, o sea, moi pouca. Vos que sodes, supoño, mestres, profesores, sabedes, non? Que os libros de teatro non están moi presentes nos centros de ensino, non? Falta un bo traballo de mediación tamén. Agora estáse conseguindo porque está chamando a atención sobre iso. Sobre todo na infancia, é moi curioso porque eles están no mundo e elas no mundo do teatro. Están aí, non? Pero falta un traballo de mediación para textos teatrais. Están no mundo do xogo, o teatro é xogo, e despois na adolescencia, eu creo que tamén o teatro pode ter un papel moi relevante, non? No desenvolvemento das persoas adolescentes. Falta esa presenza do teatro, dos textos teatrais, non tanto de representacións teatrais, porque vos sabedes que hai moita vida escénica, nos colexios sobre todo. Que pasa? Que agora, desde hai uns anos, se está vendo, creo eu, que os escritores e as escritoras tamén teñen ese concepto de autoría teatral. Quero dicir que moita xente quere escribir textos de teatro con conciencia de autoría, non só para adaptar textos no ámbito do ensino, non? Que supoño que vos ten tocado algunha vez. Adaptar textos en función do número de personaxes que hai, en función dunhas necesidades específicas, senón como propostas de autor ou de autora, non? Personas que ou ben estamos relacionadas co ámbito teatral, porque moitas veces a xente que le teatro e a xente que escribimos teatro estamos relacionadas co ámbito teatral, pero moitas veces son persoas
que coñecen o teatro, non se dedican ao teatro, pero tamén teñen esa necesidade de autoría. Digo isto en lazo co que decía Ángeles, porque sí que creo que o xénero teatral ten unhas cualidades específicas que necesitas coñecer a contorna teatral para escribir teatro, dunha maneira de autor ou de autora, non? É igual que para os lectores e lectoras, sobre todo adultas, necesitamos un esforzo a maiores para ler teatro, un esforzo maiores de ler narrativa e de ler poesía. E máis nunha sociedade na que vivimos, que o esforzo, se non lo poden dar as imaxes xa así dadas, non? Para que? Para que descifrar un código como lingüístico para crear as nosas imaxes, non? Falo en xeral, como sociedade. E o teatro require, aínda máis, que é que esas imaxes que ti descifras dunhas palabras lles deas unha vida escénica, na imaginación ou no propio escenario, non? Entón, todo iso conleva a que o teatro sexa un xénero que requira máis esforzo que o resto, co cal lemos menos teatro, co cal publicase menos teatro, porque aparte do que di Ángeles, as editoriais son empresas, as editoriais, mal que ben, queren vender. Entón, por iso, o teatro é un xénero que non se cuida moito. Hai poucas coleccións específicas. Hai, iso xa o conseguimos. Hai coleccións específicas, as que mencionaba Ángeles, por exemplo, en literatura infantil, non hai coleccións específicas, están dentro das coleccións de literatura infantil e juvenil. E aí podes atopar poesía, sobre todo narrativa, e teatro. Pero non hai máis as aladas dos premios, non? Que son coleccións específicas de premios. Que pasa con isto? E hai lectores e lectoras de teatro infantil e juvenil. Falo do infantil porque é un terreo que eu coñezo. Hai moitos lectores e lectoras, pero non hai coleccións específicas. E eu, como autora de teatro, digo vos en función dos cartos, moitas veces recibo máis dereitos de autoría dunha peza de teatro que dunha peza de narrativa, por exemplo, non? Que pasa máis ou menos desapercibida. Porque hai moitos lectores e lectoras. Non é un terreo que debamos descoidar, senón todo o contrario, que debamos coidar. Eu creo que é necesaria unha colección específica de teatro infantil, pero tamén de teatro non infantil. Creo que hai, como dicía Ángeles, que hai moita xente que escribe teatro, moita xente relacionada co teatro que seguro que ten un montón de textos na súa casa e que non atopan onde publicar. Estou totalmente convencida, porque no teatro existe esa problemática, que ou gañas un premio, ou senón non te publican os textos de teatro así espontaneamente, non? Ou tes unha trayectoria como autora, senón non se publican. Entón, unha cousa leva a outra, non? E tamén quería chamar a atención rapidamente sobre a falta de diálogo que hai entre o mundo de teatro escénico e o mundo de teatro literario, por exemplo. Hoxe mesmo, e perdoade esta especie de autobombo, é solo para que poñades unha veliña ou algo. Hoxe é a gala dos premios Follas Novas do libro galego, non? Sabédelo. Bueno, pois hai na categoría de teatro hai 2 textos teatrais e hai un texto que non é teatral, porque entra na categoría de teatro. O sea, é así, non? Que non é teatral, quer dicir que non é un texto dramático, é un texto sobre unha compañía de teatro, non? Que pasa? Que moi pouca xente do mundo do teatro sabe iso, que hoxe son a gala dos premios Follas Novas. Igual que moi pouca xente da literatura sabe que nos María Casares hai unha categoría que é a categoría de texto orixinal, por exemplo, non? E é unha pena, porque son mundos que se complementan, non por nada máis que por visibilidade, digo isto. Por visibilidade é que son 2 mundos que se complementan e que unidas eu creo que chegaríamos a máis lugares. Digo simplemente esta cosa. Sí, non, eu un pouco recollendo a luva que me deixades as dúas, non? Por unha banda, compre diferenciar moi ben entre o que é a literatura dramática e o que é o teatro en sí. O teatro é unha dimensión moitísimo máis ampla que abrangue entre moitas cuestións o que son os textos teatrais que chegan a publicarse. Entón, cal é a problemática coa que se enfronta o teatro moitas veces ao longo dos séculos, non? Que claro, parece que só existiu o do que quedou rexistro, o que está escrito, o que é iso, quen decide o que se escribe tamén? Pois unha serie de señores, na maior parte dos casos, que deciden que se van escoller esta serie de autores na maior parte ou que quero dicir, hai moita falta de rexistro
de teatro, de experiencias teatrais, de experiencias escénicas, e que moitas veces quedamos con esta idea de que só existe do que quedou publicación, do que quedou rexistro escrito, do que hai moitas outras ferramentas que tamén nos dan información sobre o feito escénico en sí, e non, pois vémolo, non, con Grecia, como podemos reconstruir toda esa historia do nacemento do teatro occidental que situamos en Grecia? Pois a través das informacións que se nos dan dos restos arqueolóxicos, a través de toda esa serie de cuestións que non entendo por que no teatro xustamente está tan ligado sempre o que é o feito escénico coa literatura dramática. Paréceme que iso limita moito a visión que podemos chegar a ter do feito teatral. Por exemplo, nós tivemos a experiencia cun último espectáculo que foi unha coproducción que fixemos entre a Quinta do Cuadrante e Incendiaria, de querer poñer en valor non só un texto que non se levara ao teatro profesional ás táboas, non, senón o exercicio de dramaturxia que Vanessa Sotelo, da que falaba antes Ima López Silva, fixo a partir dunha creación, porque iso foi, ela recolleu o traballo que fomos facendo escénicamente nós sobre o texto original de Manuel María. Entón, iso, o corpo que se ve na publicación é o que Manuel María fixo e despois no que se converteu ese propio texto que era literatura dramática nun momento determinado a un ámbito xa máis escénico, tendo en conta de onde partiu iso, que non foi da propia escrita, senón da escrita escénica que despois se levou a unha propia publicación. Non sei se me estou explicando ben ou se me estou metendo xa nun... Pero penso que, claro, dende a perspectiva teórica case sempre se fala de literatura dramática como teatro, e non, o teatro, como dicía Ángeles e como dicía Paula, é un feito que abrange moitísimos máis ámbitos que non só o propiamente literario. Aí hai unha cuestión, bueno, vou acercar isto un pouco. Claro. Hai unha cuestión a que quería puntualizar, que dixeches ti, Paula, sobre a importancia do teatro no que o ensino e que se compre, desenvolver e potenciar, ese que axuda ao desenvolvemento das crianzas e dos e das adolescentes, tendo en conta que estamos nestas xornadas aquí con tantos docentes e que, están centradas no que é a lingua, a literatura e tamén, neste caso, nas mulleres e o que é o feminismo. Quería preguntarvos se considerades que o uso do galego nas obras teatrais, así como a aplicación dunha perspectiva feminista, pode influir en que o público construa, o público infantil, juvenil, adulto, que sexa, que o público poida construir unha conciencia crítica ao respecto, neste caso, destas cuestións. Obviamente, sí, desde logo, sí. Eu creo que aí as tres estamos de acordo, non? Houbo na LOCSE, houbo intento de introducir a materia de expresión dramática como integrada no currículo, que non se acabou de dar, foi un experimento que se fixo en determinados centros e non se acabou de dar. Se tivera pasado iso, probablemente o teatro, como dicías ti, estaría moitísimo máis presente no ámbito educativo e as cousas serían moi diferentes o que estamos vivindo, non? Pero, dende logo, que se ti os referentes que tes, eu, de nena, cando ia ao teatro, teñen unha perspectiva feminista, están lidos dende outro lugar, eu vou ter unha perspectiva máis global do mundo, non? O sea, iso é obvio. Sí. Bueno, eu diría completamente, rotundamente sí, claro que influe. Falamos da palabra clave que é conciencia, non? Entón, eu poría varios exemplos de algúns de adultos e un concreto para nenos de 5 a 12 anos. Un exemplo creo que lindísimo e que ilustra a pregunta que nos fai Mar. Por unha banda, o tema da conciencia é importante, claro que influe, claro que se nós temos perspectiva de xénero, temos perspectiva e defensa da lingua, iso crea un efecto que construe ao final do que contamos
son as receptoras, é dicir, as persoas que reciben son quen completan o sentido de que contamos. Entón, eu penso frases curtas, non? O Rivas, no lápis do carpinteiro, di: a peor doenza que pode ter a humanidade é non ter conciencia. Pum, é rotundo, non? Saramago, no ensaio da cegueira, a conciencia aliméntase cada día. Agora, Rosalía, a nosa Rosalía, que escribe unha obra que é El caballero de las botas azules, escribe en castelán e segue sendo nosa e galega. Isto como reflexión a quen escribe ou non en que idioma, non? Non se estudaba nin en galego porque era en castelán, nin en castelán porque non entraba no programa. E Rosalía aí di: busca unha persoa honesta e reflexiona sobre a creación como muller. Hai que dicir que a nosa Rosalía adiantouse polo menos 3 décadas a Virginia Woolf na denuncia da misoxinia. É dicir, un orgullo para o noso país, un máis, non? Un craíño máis. E despois quería poñer o exemplo porque naturalmente a cuestión clave a nivel de ensino e de propostas didácticas sí ou non. E que temáticas? Porque isto é moi importante, porque hai xente que pensa que certos temas ou certas historias non son para nenos e nenas de 5 a 12 anos, por exemplo. E poño agora o exemplo dunha muller que é austríaca. Voume relaxar un pouco porque creo que empezamos aceleradas e hai que ir un pouco máis devagar, non? Para que vayan entrando e digerir tanta cousa que estamos dicindo. É unha autora austríaca, unha das máis leídas no mundo, Christine Nostilger, non sei como se di en austríaco. Morreu hai 5 anos, pero creo que é unha muller especial. Especial por qué? Porque recolle e quen de sintetizar, de falarlle a ese público de mozos e mozas de temas de relacións diferentes de familia, por exemplo. Non a familia nuclear única que por aquí temos que ir todos ao rego, non. De relacións diferentes da mocidade, tanto de amizade como de erotismo. É quen de falar da liberación da muller, é quen de falar de que pasa co mundo deshumanizado. É unha muller, Tito está aquí, que tamén facía parte desta montaxe. O título que eu vos convido a que busquedes é Doado de atopar, e é maravilloso para facer en todos os niveis e para facer case todos os anos. E facer en galego, por suposto, é dicir, tamén temos que traer a bidireccionalidade, queremos levar a nosa cultura fora, pero tamén queremos ter os poros da pele e da conciencia abertas a outro tipo de linguaxe, sobre todo cando son tan liberadoras, non? Entón, Conrad, o mozo que chegou nunha caixa de latas, nunha lata de conservas. Isto é unha lindura porque cuestiona todo. Unha muller, un dos personaxes máis lindos que eu nos 40 anos que levo, que son moitos, pero bueno, sigo traballando, non? É un dos personaxes máis maravillosos que atopei. A Berta Bartolotti é unha muller excéntrica, unha muller solteira, e de súpeto ela merca e chegalle este neno, e ao principio queda pampa e despois vai ter que lidiar cos que fai, que postura toma ante o mundo. Entón, o cuestionamento é moi vixente, moi actual, e quero dicir, todos os temas poden ser tratados en todos os niveis, depende do como, máis que do que, non? E creo que sí, a conciencia aliméntase. Sí, sí, sí. Totalmente, solo por engadir algo ao que xa falaron as miñas compañeras, que aquí estamos así como, basicamente estamos moi na onda, sí, as tres. Sí, sintonía. Claro, vos como persoas que mediades, non, nestes eidos, sabédelo. O teatro fai a mesma función que fan os contos, digamos, para os nenos e as nenas, non? Mostran o mundo a través da ficción, que a mí eso me parece maravilloso. Pero que ademais no teatro ti podes darlle carne, digamos, corpo e voz a esa ficción, que é o maravilloso. Entón o teatro mostra, e o teatro mostra persoas que falan en galego, persoas, entidades, animais, figuras poéticas, o que sexa. E xa está, non hai que incidir niso, falan en galego. Fin, non? Entón, iso, se ti, como actriz ou actor, interpretas un papel,
xa tens que aprender un texto en galego, por exemplo, ou parafrasear un texto en galego, que iso xa é, non? Un coñecemento da lingua, tens que expresarte en galego, pero que ademais estás representando un papel que mostra unha determinada maneira de ver o mundo, non? Se esa maneira, eu creo que todo o mundo que escribe, igual que todo o mundo que se dedica á arte escénica, ás artes en xeral, ten un posicionamento vital, non? Entón ti, para eso escribes, para non andar dicindo eu sou feminista, eu creo que hai que decir as cousas en galego, escríbelo e xa está, non? Ou falo en teatro, ou creas unha peza teatral, e xa está, e aí está posto a túa perspectiva, e tamén as pezas teatrais se crean de maneira colectiva, como decía antes Melania, non só a partir dun texto, e vos tamén se traballades con rapaces, rapazas, nenos, require moito máis traballo, sí, volvemos o esforzo, non? Pero hai grandes obras de creación colectiva, a partir do que cada quen vai aportando, é necesaria unha figura que fa unha dramaturxa con todo iso, evidentemente, non? E só por decirvos tamén, como decía Ángeles, nomes que son referente agora mesmo no teatro, tamén para nenos e nenas, porque non quero dicir, porque non é só teatro infantil, non? Porque teñen unha reflexión sobre o teatro, aínda que traballa moito o teatro infantil e o teatro para adolescentes. Roberto Pascual citou outro día nunhas xornadas de bibliotecas a Susan Levaux, que é unha autora que xa leva moito tempo coñecéndose aquí, afortunadamente, xa leva moitísimo tempo traballando, e partía tamén dunha problemática social para crear as súas obras. A mí me parecen unhas obras moi poéticas. Tamén mencionaba Roberto Pascual que aquí Teatro do Ningures montou unha obra, O Brocho, pero ten unha que a mí me parece genial, e xa desde o propio título xa vos di a perspectiva que ten, que é Gretel e Hansel, por exemplo, non? Ou As Tres Irmás, ou ten varias obras nas que está moi presente a muller, non? E tamén vos recomendo que se tamén é unha muller que leva moita trayectoria neste ámbito, que podedes, porque podedes acceder ás reflexións súas online, que é Itziar Pascual, ou Itziar Pascual, non? Que, aparte de ser dramaturga, ten unha concepción de teatro, unha reflexión sobre o teatro moi interesante, por exemplo, para estas cousas que nos ocupan, non? E só decirvos unha cousiña máis sobre este eido no ensino. Hai moitos anos, é unha anécdota, pero me parece moi ilustrativa, nos fomos a un colexio, estábamos facendo o Refugallo, que é unha peza que eu escribín, e os 4 protagonistas son 2 nenas e 2 nenos, non? Que están nun sitio onde hai refugallo, e cada quen ten. E nós estábamos nun encontro con rapaces e rapazas falando disto, non? Entón, os rapaces e as rapazas decían que cosas que lle chamaran a atención, e sobre todo o ben que xogábamos en escena, nós. Entón, nós dixémoslle que a vos non vos parece nada excepcional, pero para as persoas adultas, xogar, hai que volver a aprender a xogar. E nos miraban como dicindo, como dicindo, a xogar non se aprende. E ti pensas, non, cando és nena ou neno non, pero cando és unha persoa adulta, sí. E temos que volver a aprender a xogar. E o teatro para iso é o medio ideal, porque a través do xogo podemos dicir todo o que nos queiramos. Como dicían as miñas compañeiras, non hai temas prohibidos para tratar a través do xogo. Seguindo un pouco agora co tema da temática, parece moi interesante o que dixeches, non? Todo fago por ti, Mar. Eu vou lanzando teatro. Por suposto. Pero digo que decías que o teatro mostra o mundo a través da ficción. Eso é moi interesante. Centrándonos máis no que son as temáticas, vese que en moitas ocasións as obras creadas por mulleres, pois habitúan tratar temáticas ou narrar experiencias que nos afectan a nós, tamén me inclúo, non? A nós como colectivo. Quería vos preguntar, considerades que a exposición pública dos problemas da muller na arte, na cultura, pero máis concretamente no teatro, é necesaria? Eu, por exemplo, estou pensando agora no que, por poñer un exemplo, non? Na obra de Anatomía dunha serea de Iria Piñeiro, que conta pois unha experiencia bastante pouco satisfactoria, non? Un parto. Que opinades disto? É necesaria a exposición dos nosos problemas? Ángeles, ti que opinas? Non, cambiamos a roda. A ver, eu opino que sí, que toda a exposición de todas as problemáticas, de todos os conflitos, iso é o teatro, non? É expoñer, pois, a través da ficción, unha serie de conflictos. E se ti és muller e tes unha serie de conflictos determinados, non? Eu creo que o teatro é unha boa maneira de expoñelos. Conflitos como específicos, como que conta Iria Piñeiro nesa peza, non?
pero tamén, digo por Melania, porque acaba o de Continente María, non? Por exemplo, pois outra serie de conflictos relacionados tamén coa visibilidade das mulleres, sobre todo, non? Na arte, poño por exemplo. E outros moitos temas, aquí estou falando un pouco como muller, pero realmente todos os temas teñen que ter no teatro a súa expresión, porque é a maneira de expoñelos de xeito directo e de vivir nunhas circunstancias espaciotemporais, non? E creo que a gran revolución feminista, que xa leva moito transcurso, pero que está tendo moita presencia, tamén ten que ter unha presencia escénica, evidentemente. E temos que ser nós, as mulleres que sempre estivemos aí, ollo, que sempre estivemos aí e sempre estivemos traballando como intérpretes, pero tamén como directoras, como dramaturgas, que sempre estivemos no mundo do teatro. Pero agora eu creo que somos afortunadamente máis visibles e é necesario dar esa visibilidade e expoñer puntos de vista, non só os nosos, pero por suposto tamén os nosos, e penso na presenza específica que temos as mulleres no teatro, non? Por iso... Claro, sí, ao final habituaste a dicir que do que non se fala non existe, entón tamén expoñer estes outros problemas, outras situacións, outras experiencias, non? Pois pode axudar a visibilizar, como comentas. Bueno, Melania, ti na túa experiencia, non sei que opinas ao respecto? Non, eu estaba pensando xustamente que hai uns días estaba asistindo a unha conversa na que Luma Gómez, que non sei, imagino que coñeceredes a compañía de Teatro do Noroeste, falaba da súa participación na construción do teatro galego, non? Entón, volvemos outra vez ao rexistro que queda nos libros ou nas publicacións, é dicir, esa compañía ou outras compañías que foron conformadas por mulleres e homes, e case sempre son os nomes dos homes os que trascenden máis, cando esas mulleres tamén fixeron labores de produción, de escolla de textos, de contacto con diferentes profesionais. Entón, nese sentido, creo que pois sí, estou super de acordo co que dicía Paula, eu creo que a ollada feminista xa se aborda en todos os ámbitos da vida, non? Eu falo galego aquí, pero falo galego na miña casa. En todo o que faga, pois vai estar o que eu penso, a perspectiva que eu teña sobre as cousas. Entón, non sei se isto é abrir un melón moi grande, se necesito incidir para vender algo ou tal, en que sexa feminista, iso xa sería como outro melón, non o sei, eu non teño esa necesidade de dicir, eu conto dende o que eu coñezo, dende o que eu sei. Obviamente, se eu estou no mundo, estou sensibilizada cunha serie de problemáticas ás que levo asistindo dende que son nena, que a mí me educaron e me dixeron, hai unha serie de cousas que ti non podes facer simplemente por ser unha nena, que un neno eu estaba vendo que sí que podía facer. E precisamente eu penso que a expresión dramática é unha ferramenta indispensable e moi útil para educar en igualdade e para facer ver que o que históricamente sempre se lle atribuiu a un home que podía facer, pode facelo calquera muller. Entón, non sei, falo disto porque estou reflexionando moito últimamente sobre poñer etiquetas ás cousas, non? A min, obviamente, como me vai molestar que me digan que son feminista, non, por favor, pero eu atopome a min mesma moitas veces reproducindo unha serie de condutas e de comportamentos que están inoculados en que eu sexa consciente. Claro que agora trato de nos traballos que eu faga ou pois que iso se poida transformar se hai algo que non estou de acordo ou darlle outra ollada, pero sempre dende o que eu coñezo e dende o que eu son, non? Sen tratar de dar unha imaxe de algo que ás veces sí que parece que isto como que se trata de a ver quen é unha batalla por isto é máis feminista que isto, ou digo, oi, estamos desviando o foco, non, o foco está noutro lugar, o foco está en reivindicar os nosos dereitos e o lugar dende o que facemos tamén dende a naturalidade, dende o que cada persoa é.
sen máis, non? Entón, nese sentido, como, non sei se xa me desviei a outro lugar, que eu son moi de chegaremos a todo, de acabar noutro, pero sí. Sí, sí, sí. Eu, nada, esperaba para darlle a volta para que non teñamos unha orde monótona. Claro, por suposto. Eu creo que hai dúas frases que están moi... que ecoan. Unha, facer visible o invisible, e outra, dar voz a quen tanto tempo estivo silenciada. Obviamente, estivemos silenciadas históricamente, non nas artes escénicas, no mundo en xeral, non? Entón, isto ten moito a ver ca ollada. Non é tanto que sinto a quen quero amar, o que quero facer, como quen son. E entón, dende aí, si hai unha necesidade de tomar postura, de ter filtro, de que ese ollar masculino que está noutra pregunta que xa cumpre 60 anos dende que se analizou e segue vixente, é dicir, ten a ver sobre todo co tema de que somos as mulleres, obxecto de desexo ou somos suxeitos de dereito. E entón eu creo que se a perspectiva é somos suxeitos activos, é dicir, todo está entrelazado, non? Todo está absolutamente enfiado. E entón, se levamos tantos anos tendo unha perspectiva de quen somos dende a mirada masculina, acaba habendo unha contaminación, e ademais hai un interese obvio para que ese cis-heteropatriarcado siga imperando, que significa que esa mirada teña que seguir dominando porque é a maneira de manter privilexios. Dende aí, e por poñer algún exemplo concreto, eu non vin a obra de Iria, pero coñezo a Iria, sei algunhas situacións polas que pasou Iria, dende logo hai que denunciar, hai que... Non, estou de acordo con volas dúas, non temos que dicir somos feministas e entón imos revolucionar o mundo e entón imos cambiar isto, non, porque unha cousa é a oportunidade e outra é o oportunismo. Quero dicir, a oportunidade, a necesidade de expresar dende a nosa motivación, dende o noso ser, dende a nosa capacidade que se nos negou históricamente, iso nos pon diante dunha maneira de significar, de elixir os temas, de traballar. É dicir, eu vou saltar un pouco a esa responsabilidade compartida. Claro que traballamos en equipos. E hai equipos ou hai persoas, digamos, moi sensibilizadas. É completamente diferente ter esa perspectiva feminista a traballar en pirámide, a traballar en xerarquía, porque se o feminismo nos pon diante de algo é a autorreflexión permanente e exixente, claro que exixente. Dicía unha persoa esta mañá, es que xa que non nos carguen con máis, pois sí, estamos cargadiñas porque temos que loitar por unha banda co que nos violentan negándonos o propio idioma que manda truco e temos que loitar cas estruturas que caramba son, perdoa que mesture un pouco todo, a estereotipia é as mulleres son febles, sumisas, secundarias e pobriñas hai que protexelas, non? Pero iso impera e iso é un problema. Por iso hai que ter sempre, como dicía Xoana Torres, que adoramos todas, supoño, non? E Penélope dicía, existe a maxia e pode ser de todos e de todas. Aquí tanto novelo e tanta historia. Eu tamén, navegar. Isto que quere dicir? Non vou esperar a que chegue a Ediciar Pascual ten unha obra sobre as Penélopes preciosa. Non temos que esperar a que veña Ulises e nos veña dalle que te pego facendo novelo, non. Nos tamén navegar é un dereito, non é? Dirías entón que dependendo de se a persoa, non, que creadora, non, si é dramaturgo, pois si unha obra está creada por un homo por unha muller, cambia a visión desa peza. Entón, por todo o que estás dicindo, existe esa mirada.
Eu creo que sí, rotundamente sí, vivimos en corpos distintos, temos experiencias distintas, temos emocións diferentes, nin mellores nin peores, diferentes, necesitamos cousas distintas, necesitamos facer o relato das nosas inquedanzas, das nosas preocupacións, necesitamos facer un relato propio. A cuestión é como contamos dende nós como mulleres. Entón, non quere dicir nin mellor nin peor. Un home pode facer unha montaxe. Eu estou pensando, nós traballamos tamén con autores. Poño un exempliño, vale? Da última. É interesante porque tamén entronca con outra das preguntas. Arraianos. Está escrita por Ferrín, un home que non acabou, segue activo, non? Podemos dicir, bueno, é vixente totalmente. Eliximos dous contos, Medias azuis e Lobos andaus. Por exemplo, o tema do lésbico en Galiza, que eu saiba, no teatro se abordou en 4 ocasións, non? Bueno, a nivel teatral, a Panadaría fixo a primeira obra moi comprometida, moi valente, e que reivindicaremos despois. Pero na obra de Lobos andaus de Ferrín hai unha escena lésbica, entre comas lésbica. Ele é un home, ten 80 e pico anos, supoño que se ten que poñer en escena isto un home, esa escena de, sabedes que vai de corpos abertos, e de que un corpo entra no corpo dunha muller e entón esa muller comportase como home. Entón é dicir, o esquema sería esa muller é como un home heterosexual aínda que sexa unha muller. Eu son directora, entón négome a facer esa escena como un touro follando, perdoade a expresión directa, follando a unha muller como se fose unha vaca. Iso no imaginario sería diferente tamén. Hai homes que o farían ao mellor con moitísima máis sutileza ou, bueno, e nós optamos por estilizar naturalmente, non eu, en equipo, hai 2 actrices que fan isto e hai un actor que é o que estáse transmutando. A diferenza é podes facer esa escena de 1000 maneiras, por iso falábamos de que unha cousa é a literatura dramática, e outra cousa son os signos no espazo escénico, todo significa. Entón, de facela estilizada unha escena na que as 2 mulleres realmente están sentindo unha atracción e están comezando, non hai por que desenvolver toda a historia de amor ou mesmo de sexo, se pode facer de 1000 maneiras. Estou convencida de que isto é máis de un director é diferente. Por qué? Porque temos distintas miradas, fundamentalmente, non? Claro. Vos credes, entón, que cambia as obras dependendo de quen as cree e quen as dirixe? Sí. Non, pero fala, non, claro, pero absolutamente, que reincidir un pouco no mesmo, non? Quero dicir, nós fomos educadas dunha maneira na que se aínda hoxe estamos loitando contra nós mesmas, ás veces, por recoñecernos e reproducindo certos roles ou comportándonos dunha maneira máis patriarcal ou máis como este é un camiño a seguir, é dicir, onde non ten cabido diálogo, onde non se traballa de maneira cooperativa, onde pois estruturas igual que identificamos todas, como non vai iso despois ser trasladado, non? A dirección. Estamos falando de teatro, pero hai un filme que se chama La vida de Adele, que foi moi polémico precisamente porque as escenas lésbicas parece ser que foron moi delicadas, e eu estou completamente convencida de que se esas escenas foran dirixidas por unha muller, terían outra ollada, outra diferente. Non estou xulgando se mellor ou peor, pero dende logo outra, porque por como sendo muller nos relacionamos co sexo, por como sendo muller nos relacionamos con descubrir unha bisexualidade, por como diferente. E iso, esa diversidade, penso que nos enriquece e é moi necesaria, porque durante séculos estivemos vendo sempre a ollada masculina sobre as historias. Entón, que pasa se contas cousas unha muller? Vai ser diferente. Só vou engadir un par de cousas porque basicamente creo que xa comentaron as compañeiras e estou totalmente de acordo, como sempre con elas. Só quería facer un par de apuntes sobre o nivel de reflexión que podemos ter as mulleres sobre conflitos que nos afectan
e que é un nivel de reflexión moi amplo, precisamente porque nos afecta, como calquera persona nun conflicto no que lle afecta, non? E máis a nós como colectivo, non? Levamos moito tempo reflexionando sobre algúns temas e intentando o que se falaba, non? Dar a nosa ollada, dar o noso punto de vista, poñernos nós en primeiro plano, non? Entón, claro, evidentemente, en algo como comentamos, non? En algo como teatro, que é tan directo, que vive tanto no seu tempo, pois ten que plasmarse, evidentemente. E logo tamén eu creo que é moi necesaria, co que decía Melania en xeral, non? Un exercicio de honestidade, tanto en mulleres como en homes neste ámbito, non? No do teatro. Que mirada teño eu sobre este aspecto en concreto? Que podo aportar? Sabes, sexas muller ou home, o que non me parece honesto é intentar sumarte a unha corrente de opinión, un ámbito no que ti non tes unha postura determinada, sabes, porque estea de moda, ou como decía antes Ánxeles, por oportunismo. Eu creo que debíamos ter un exercicio de honestidade. Iso mesmo quería recoller, non? Oportunismo, falaba antes Melania tamén de etiquetas, non? Esa batalla que parece que hai de quen é máis feminista, non? Pois, referíndonos a isto, e saindo esta liña, hai actrices e dramaturgas que consideran que existe unha gran hipocresía no teatro con respecto ao movimento feminista, e con isto quere dicir que moitas obras proclámanse feministas por tratar temas que incumben as mulleres ou por contar con elencos moi feminizados, pero realmente quen está na dirección, na produción e quen realmente sigue tomando as decisións siguen sendo homes, e moitas veces sin contar non con coas opinións do equipo. Desde a vosa experiencia, credes que existe esa fachada, esa careta feminista no teatro e que moitas veces non se traslada aos procesos de traballo por poñer un concepto? Credes que existe este purple washing, ese lavado lila? Eu asocio esta frase máis ao marketing, non? Máis ao mundo que nos é un pouco alleo, non? Claro, dentro das nosas compañías é raro. É raro porque ten toda a razón Paula, o tema da honestidade, de non enganarnos, de ser moi autocríticas, de elixir, dende logo, cos prismáticos violetas ou non é ningunha pugna. Eu creo que se estamos tan de acordo é porque temos moito camiñado e moito reflexionado e moito vivido, non? Non porque o tema da hipocresía é unha palabra moi dura, pode existir xente que faga as cousas porque lle conveña, pero que tampouco estamos nun ecosistema teatral como para entrar nun mundo comercial, non? Realmente hai unhas canles escasas, ademais, e que, claro, temos que ser moi conscientes de que hai fabas contadas porque xusto onde máis se limitou o apoio exterior, que onde hai maior responsabilidade, potenciar as artes escénicas, performativas, visuais, a danza, todo isto, hai unha responsabilidade institucional que está sendo eludida, non? E despois cumprir os dereitos, o dereito de igualdade ou facer, todo isto ten, creo que pode haber xente que sí, que perciba como de ser así aldraxante, non? Quen utilice isto para facer beneficio, pois é que vai caer como, non sei, co seu peso, porque non ten congruencia. Entón, a congruencia, a honestidade, a ética da que se falaba a primeira hora, son esenciais, porque senón a quen queremos enganar, non? E máis, eu creo que sí, hai xente que di que non acabamos de aglutinarnos as mulleres. Eu creo que dende o punto cero, sí, temos respecto, alta estima, seguimos as trayectorias en xeral, non? E ademais somos inclusivas en xeral, en particular o mellor non, quero dicir. E hai que ter tamén, non podemos ser na vida persoal unha cousa e na táboa outra, é todo un outro novelo, non? E entón eu creo que se alguén o fai, pois é denunciable tamén, non? Paréceme.
E ademais, co que dicía Ángeles, damos conta de que as persoas que estamos aquí nos dedicamos ao teatro, que das cousas que te podes dedicar na vida non é a máis rentable. Entón, claro, unha vez que tes unha compañía ou que te dedicas a isto, por que, sabes, porque por moito que te esforces non vas ter unha repercusión, vamos, non están aquí as cousas como para iso, non? Entón, se realmente, bueno, creo, non falo por todo o mundo, pero se te decides a montar unha compañía de teatro é precisamente para visibilizar o que a ti che preocupa, para, bueno, pues para ter unha ollada determinada en equipo, como dicía Ángeles, normalmente nas compañías privadas de teatro, privadas quero dicir que non son compañías públicas, que levamos unha serie de xente, pois esas compañías traballamos en equipo, o sea, non quero dicir que sexa unha cooperativa, pero casi. Entón, claro, aí é máis complicado pois caer en cousas de deshonestidade ou así, porque non ten ningún sentido, basicamente, non? Porque vas gañar o mesmo, te enganas a ti mesma, entón non ten ningún sentido. Outras cousas, como dicía Ángeles, que si, bueno, e creo que o público tamén nese sentido vos, a xente que vai ver as obras de teatro, tamén ten unha perspectiva, e é moi difícil enganar no teatro. É moi difícil, o sea, a xente que está vendo as obras, eu creo que percibe, pois eso, a honestidade que hai detrás, o punto de vista que hai detrás. Sí, perfectamente, que non teño nada máis que engadir, claro, estou completamente de acordo co que dicides, o público tamén é o suficientemente intelixente como para saber se algo está dito dende un lugar conectado ou non, que se lle chega ou non, entón aí cada persoa ten a suficiente inteligencia, a suficiente bagaxe como para valorar o que está ben. Esa coherencia, non? Ser coherentes. Bueno, xa isto vai rematando, entón non podemos finalizar un coloquio deste estilo, non sen valorar o futuro próximo do teatro galego, cara onde camiña, non? Quería preguntarmos cal debería ser o camiño que asegurase unha presenza protagonista das mulleres no teatro en todas as súas dimensións, non? Para enterrar ese histórico papel de eternas secundarias. Que opinades? Espera, tú, Belaria, que nunca empezas. É que eu penso que non é no teatro só, é na vida, non? En todos os ámbitos nos que nos vayamos relacionando, ser conscientes das eivas que temos, dos lugares que podemos ocupar e non estamos ocupando, e simplemente gañar eses lugares a través do diálogo, a través do debate, da discusión, pero tratar de ocupar eses lugares que nos corresponden por dereito, pero dentro ou fora do teatro. Entón penso que a revolución pasa por todos os ámbitos do social, e o teatro non deixa de ser un ámbito máis que forma parte dese cambio necesario que necesitamos para camiñar cara a unha equidade real, non unha igualdade real. Totalmente, como sempre, totalmente de acordo co que di Melania. Sí, é verdade, o teatro vive, como vos dicía, como estábamos comentando, vive no seu tempo, estamos neste tempo, estamos nesta sociedade, e o teatro, de alguma maneira, reflicte, non? Tamén as esperanzas, ollo, tamén as esperanzas que temos, pero eu só quero insistir no de facer visible, como a hoxe, non? Hoxe estamos aquí, tres mulleres, de tres lugares distintos, de tres xeracións distintas, no ámbito tamén, que moitas veces están ao noso redor, pero compre que chamemos a atención sobre iso, non? Compre que chamemos a atención pois sobre as autoras representadas no teatro galego, sobre as dramaturgas, sobre as directoras. O ámbito máis visible é das actrices, non? Porque as vedes en riba dun escenario, pero hai outros ámbitos que son moi importantes no teatro e que as mulleres estamos aí. Non, entón, simplemente creo que chamar a atención sobre porque estamos aí. Sí, parece que falar de muller é como que se liga inconscientemente ao de actriz. Pero como todo no teatro, porque é o máis visible, sabes? Os nenos e as nenas, adolescentes e adolescentes, elas e eles, e claro, que queren? Cando lle das primeiro contar o número de liñas que ten o seu personaxe, para ver se é protagonista ou non, e se é actriz ou actor. O de directora, por moito que digas, oye, que o director é moi importante, xa é o profe, a profe que se mete aí nese marrón, pero nenos e nenas queren ser protagonistas, non? Normal, porque queres ser protagonista da túa acción. E iso o teatro dache oportunidade de facelo, cando na vida o mellor non é tan fácil, non? Normal, pero nós que xa pasamos esa idade,
Tamén digo que tamén é necesario chamar a atención sobre outros ámbitos, alén de ser protagonistas, non? Que é igual de protagonista, sobre todo, non a directora ou un director, un dramaturgo, dramaturga, non só autora de textos teatrais, sino tamén dramaturxa en todos os sentidos, o que falaba antes Melania, que é fundamental, pois as persoas que nunha peza de teatro teñen moito que ver, non? Entón, chamar a atención non só das mulleres que tradicionalmente se ligan unha serie de tarefas, non? Como a de confección de vestiario, como unha serie de tarefas que parece que como as costureiras, non? E que non, o sea, hai grandes profesionais mulleres nese ámbito, tamén hai homes, no teatro temos moitos exemplos disto, igual que hai grandes actrices e actores, non? Pero tamén hai grandes dramaturgas e dramaturgos, hai grandes directoras, que é un ámbito fundamental que creo que hai que empezar a reivindicar, non? Claro, de feito, iso mesmo reivindica moito, precisamente estou lembrando as integrantes da panadería, non? Que sempre, nas entrevistas, sempre se refiren a elas como actrices, pero din, carai, son tamén dramaturga, directora, productora, son moitas máis cousas as que hai detrás dese papel que, claro, é o visible, pero que hai moitos outros papeles. Perdona, é que con isto, como estive falando con elas deste ámbito, tamén hai que asumilo por parte nosa, que se escribes un texto, és unha autora dun texto. Con todo o que iso conleva, autoproclamarse. Claro, reivindicar, se eres directora dunha peza de teatro, eres directora dunha peza de teatro, para ben ou para mal, pero tamén hai que asumir, temos que empezar nós a asumir tamén eses papeles. Sí, e tamén en relación ao futuro, que como ves? Eu sempre digo, temos o pasado cosido presente para proxectarmonos sobre o futuro, que é unha imaxe, non? Entón, eu creo dous conceptos importantes, o legado e outros vínculos, non? Entón, o legado temos moito e rico. Vínculos temos, e temos que fortalecelos máis, se cadra, non? Bo nivel de comunicación tamén. Un momentazo, dende eu creo que todo, se facemos así un breve percorrido pola nosa historia, pola nosa experiencia, eu que puiden asistir xa a terceira edición de Abrente, dicir que, claro, teño 66 anos, entón teño ese privilexio de ter visto moito. E podo dicir, coñecín perfectamente a compañía Malbarate, os premios que se adican, o premio de honra chamase Marisa Soto, esa directora portuguesa da que se falaba, Lapa, morreu hai pouco, non se sabía, estaba aquí no MEI, que son unhas xornadas que buscaban e buscan un intercambio internacional de mulleres, tecer redes a nivel internacional. É interesante, celebrouse en Vigo, e creo que saíron conclusións que nos teñen que animar. Estou convencida, as creadoras galegas, nas que eu persoalmente quero dicilo, porque antes se lle negou a Ana Vallés, eu considero a Ana Vallés creadora galega, ainda que non fale galego, que é bastante imperdoable, pero é creadora galega, isto tiña que dicilo, non? É creadora galega, é referente para moita xente, non? Entón, incluamos a todas as creadores e a todas as creadoras, falemos de persoas, falemos en feminino. Entón, toda esta necesidade de cosernos co que nos conforma. É dicir, cando eu empezaba había un ermo, estaba Dorotea, que era unha muller maravillosa que eu pude coñecer, Dori, e que era unha muller, pero estaba ela. Nos anos 90 estábamos 3 ou 4 directoras, non máis. E a explosión que hai, eu creo que ten tamén bastante relación ca creación da escola superior de teatro galega, da ESAD. Eu creo que dai sai un forno. Hai un forno moi forte. Tampouco se inventa cando se asocia unha muller a unha compañía. Auténtico banco de probas é facer creación propia para facer obras propias. Isto eu completamente de acordo con Paula, hai que reivindicalo. Naturalmente, cando un equipo está dirixido de maneira horizontal, que é moito máis difícil, moito máis lento, moito máis custoso, moito máis complexo, pero é que, claro,
estamos debaténdonos, non hai un feminismo, hai moitos feminismos, non hai unha forma de facer teatro, hai moitas. Afortunadamente, eu creo que hai unha fervenza creadora neste país, o que é necesario que haxa oportunidades e, sobre todo, a nómina. Eu teño aquí unha nómina de non sei, 40 e pico mulleres que non vou citar, Inma citou 6 dramaturgas, pero hai iluminadoras hai poucas, pero bueno, está Lau Iturralde, que vale por 5, técnicas moi poucas, deseñadoras de todo, unha maravilla de creación. Actrices, pois son os actores e as actrices son a metáfora máis importante, máis necesaria, máis complexa e máis paradóxica do universo ficcional, pero son realmente as persoas máis importantes do equipo, son as que transmiten directamente. E cando falamos de actores e actrices, tamén falemos de xente da danza. Agora está, afortunadamente, está incorporada. Nos levamos 3 traballos contando con coreógrafas, e unha gozada, porque son linguaxes que se complementan e que nos nutren, igual que formas híbridas tamén que están aparecendo. Apertemos as artes escénicas, grazas por convidarnos a esta xornada, e leamos ou vexamos teatro, pero amemos o teatro, porque se a lingua o que nos unifica e o que dá sentido e o motor de calquera cultura e sociedade, o teatro tamén, a transformación é o motor da sociedade tamén. Entón, indo xuntas, indo a par, tendo esa conciencia de mulleres galegas, eu creo que se canto máis rememos xuntas, máis lonxe chegaremos. O futuro sempre é incerto, pero eu non sei se a utopía, como di Galeano, ou esperanza, iso que escorrega polo peto abaixo dependendo da hora do día, pero creo que hai esperanza. Bueno, non se me ocorre mellor reflexión para rematar este coloquio, que sí, ainda quedan 15 minutiños, entón é a quenda das preguntas. Animadevos a preguntar, a intervir, e aproveitade a presenza, non tanto de Ángeles como de Paula e de Melania, para iso, expoñer calquera dúbida que teñades. Eu quería traer outra vez o tema da fixación, porque, como falábamos antes, por unha parte está a literatura dramática e por outra parte está o teatro. A literatura dramática, a palabra, sí que temos la fixada a través das edicións, pero hai moitísimo traballo, como vos comentabades, de coreógrafas, de directoras de escena, escenógrafas, incluso de vestuario e demais, que está realmente perdido no efémero. O sea, unha vez acaba, xa non está máis. Se algunha persoa, como me encanta, quere volver aí, é moi complicado. Entonces, eu polo que sei, sí que hai proxectos persoais, de xente, por exemplo, Chever ten un gran centro de documentación, pero sí que me parece moi importante salientar esa eiva de documentación que non hai e que non existe. É dicir, o Centro Dramático Galego no seu momento sí que tuvo unha parte de documentación que xa non hai, e sí que é certo que aí se perde moito traballo. Por exemplo, o traballo das panadeiras, se non chegan a ser publicadas, vai desaparecer. Entonces, como documentas, por exemplo, levado ás aulas ou nas historias de literatura, todas estas cousas que están pasando dentro do teatro galego que son tan importantes? Como se fai para poder ter unha asociación, para seguir traballando por riba dele con todo detrás? Bueno, parece unha pregunta super pertinente, non? Ti vas ver a Panadaría e vas ver Marcela e Elisa, inmediatamente de quen estamos aquí viu ese traballo, ten unha pegada diferente. Se a pegada inmediata é boa, bárbaro. Se pasado un mes ou un ano segue habendo pegada, é mellor. Se ti tes posibilidade, é necesario que haxa centro de documentación. Eu estaba de directora do Centro Dramático Efémera cando a piques de extinguirse ese centro, que durou nada, e ali quedou un material riquísimo, valiosísimo, que non sei onde está, pero é o que ti faz é incitarnos a pescudar máis
que pasou con todo ese material. Había un material impresionante, había material de Chévere, había material de case todas as compañías. Entón, non perder a memoria é importante, ter recursos, claro, agora Chévere ten un arquivo impresionante, Chévere aproveita moi ben, Chévere fai un traballo formidable, eu creo que tamén é un orgullo para este país, non? Pero o mellor non todas as compañías poden facer ese traballo documental, non? Dis, a Panadaría, esa obra, máis o que nos contaron esta mañá da persecución e barre puta, non? Iso é un aldraxe, pero iso é tamén un sinal de alerta e de perigo. Estamos nun momento perigosísimo a ese nivel, sobre todo dos fascismos da xente de ultradereita. Non queren para nada, non porque xa conseguiramos equipararnos e conseguir a dignidade que merecemos, senón porque é posible. E entón, cuidado, non? E é un momento moi perigoso porque non queren perder privilexios e porque van bater non contra as panadeiras, que ademais fano con intelixencia, con humor, con valor, é un traballo formidable o que las fan. Entón, as panadeiras que ti podes, ses docente, queres contarlle aos teus alumnos, este é o panorama do teatro galego, algo influirá o que a ti te interese máis, como receptora, e tamén como analista da realidade teatral. Despois podes botar man de dosieres, podes botar man de imaxes. Agora, máis que pouco, todas, na medida do posible, traballan con mostras de traballo para difundir, que o mellor é 1 minuto, 2 minutos, e podes acceder, podes te poñer en contacto cas propias compañías, podes facer, claro, exixe máis de ti como profe, pero serás unha profe de chapón, quererante moito, porque os nenos e as nenas son esponxas, e a pouco que lles alimentes a curiosidade, a necesidade de coñecemento, de saber, e isto é un camiño de coñecemento fenomenal, na medida en que poidan ser eles tamén e elas facer na práctica teatro, tamén van descubrir todas as súas dimensións de comunicación, de expresión, de socialización, de desenvolvemento, de personalidade. Entón, quero dicir, non somos culturágrafa, por unha banda, estamos nun momento que o audiovisual é moi poderoso, hai moito gravado. Eu de ti, se queres facer un bo programiña cando expliques o teatro, tes os contactos en calquera lugar. Compañía, mira, panadeiras, en que páxina, pero vas a internet e atopas o dosier, e no dosier explícanche por que fixeron isto, en 4 liñas. Entón, podes facer unha preciosidade, traballando un par de semanas intensamente, e podes darlles moitas posibilidades mesmo visuais, aínda que tamén digo, o teatro en lata non é o mesmo que o teatro en vivo, por algo son artes vivas, non? Pero bueno, a falta de pan boas son tortas, entón bárbaro. Só quería, en relación co que di Ángeles, e o teatro, o sea, a grande maravilla do teatro é que é efémero. Eu sinto pola documentación, non? Non vou redundar no que dixo Ángeles, que é verdade, e eu entendo a túa preocupación, pero tamén para min unhas grandes maravillas do teatro, non? Que incluso pode reconstruir o que pasa co teatro barroco, pode reconstruir máis ou menos como era un corral de comedia, máis ou menos, pero claro, non pode reconstruir nunca o momento da representación teatral, non? Que é unha maravilla e é unha pena para investigadoras e investigadores, non? Só quería, non quería, porque xa Ángeles explicou moi ben as gravacións, e afortunadamente aquí no teatro, como dicía, la podes conectar coas compañías, pero sí que para min é moi importante ir ao teatro, e que me pasou hai pouco unha compañeira, son de Filoloxía Hispánica, que me decía que quería coñecer algunha obra, un texto adaptado de La vida e sueño. Pero que están facendo A vida e sueño no Teatro Clásico en Madrid, con Declan Donnellan, que é un autor que ten feito moitas cosas cos clásicos, e di ela, estás me dicindo que vai ao teatro cos alumnos? Dixen, muller, sí, sei que hai moitos problemas, porque ir a Madrid con unha serie de... E me decía, home, non vamos poder, pero é unha boa idea. Claro, o teatro que ten que tedes que ir ao teatro. Sou consciente de todas as dificultades que
que conleva, non? Pero eu considero... Ir e demandar, demandar que sobre se... todo, no, o que estaba dicindo Ángeles, que se ti és docente e tes ese amor polo teatro, vas trasladar ese amor ao alumnado, vas ir con eles ao teatro, vas recomendar tal, vas te atopar con eles despois de 30 anos no teatro, iso sempre se traslada, sempre. E levar o teatro tamén ás aulas, Sí, tamén. aos centros. Esa é unha batalla, sí. Dis teatro, obra, o sea, espectáculos. Sí, levar os espectáculos aos centros. Non se programa pola mañá tampouco. Co- Este ano atopei con graves problemas, non había obras para mañá, a partir das 8 da tarde, en Pontevedra. Vale. Pero ti dis, é que isto, por iso vos pregunto, ti dis levar os espectáculos ao centro, mesmo. o centro mesmo, e ti falas de levar o centro ao teatro. O teatro, pero Claro. cando non hai unhas datas ou logo que se programe pola mañá, é un problema, porque Claro, se claro. pola tarde os rapaces da ESO Sí, no, e espontaneamente non van ir. espontaneamente identifican non van. Sí. Eu este ano, bueno, pois non en Pontevedra, nin o ano pasado. Non se oferta, claro, aí non teño nin idea da oferta de programación cultural. E no dos centros o problema que hai moitas veces é o espazo para facer as pezas de para teatro. levar determinadas obras de teatro. Eu creo que aí habería que, desde as vicedireccións ou os departamentos de galego, do que sexa, pedir aos concellos, mira, queremos isto, Sí, porque porque non será é o dereito de acceso á cultura, é un dereito, non somos esmoleiras, temos dereito e queremos levar os alumnos ao teatro, ou que o teatro vaya ás aulas ou as aulas ao teatro, é vital. Na miña experiencia, nos levamos a nosa obra de teatro, levámola precisamente ao meu instituto, onde eu traballo, e a experiencia que tivemos foi fantástica polo público que asistiu, que foi minoritario. Falamos dun instituto de 1000 alumnos, nocturno diurno, tivemos a obra de mañán, tivemos a obra de tarde e tivemos moi pouquísimos espectadores e espectadoras. E o porqué? Eu creo que falta cultura teatral. Falta cultura teatral nos docentes, é que a docencia non ten cultura teatral. A docencia non asiste ao teatro. O teatro para velo, evidentemente. Igual que imos ao cine, deberíamos ser espectadores de teatro tamén. E deberíamos incluso, bueno, cultivar as artes todas que puderamos. Non o facemos. E que temos seivas internas todos, non? Eu creo que as artes deberíamos de cultivalas. E claro, eu entendo que ten que ser iso, porque senón non é normal que non vayas a ver unha obra de teatro polas letras galegas que fixemos o ano pasado, desde que non estamos en cartel pola mañá, non estamos pola mañá, pola tarde, cando podemos, cando nos chaman e cando nos necesitan, aí imos. Pero que non temos espectadores, espectadoras. Por qué? Esa é a pregunta. Pero eu creo, vamos a ver, eu creo que eu falo por min, pero creo que tamén podo falar nese sentido, porque todas fixemos promoción cando estamos nos períodos de distribución das obras de teatro que facemos, sempre que te posan contacto cun concello ou cun programador, te ofertas e de feito elaboras unidades didácticas moitas veces sobre eses espectáculos para que poidan ser traballadas nos propios centros escolares por diversos docentes de distintas materias e ti ofreces iso. Outra cousa é ata que punto as administracións, os programadores e tal teñen compromiso con iso e queren leválo ou programalo porque ten uns custos económicos que moitas veces non están dispostos a asumir. Claro, eu penso que aí o que di Ángeles, non, nos temos dereito á cultura, pero iso é moi necesario que dende as direccións dos centros se pida, se solicite os concellos, e non porque nos esteamos pedindo esmola, por favor, facede iso para que nos contraten, non se trata diso, é por un ben común de dicir, estáse facendo cultura, que se vexa, porque non serve de nada que nos esteamos nunha sala de ensaios durante 6 meses facendo algo se despois non vai ter percorrido. Nós o que queremos é que as cousas teñan percorrido, que se vexan. As axudas á produción están moi ben, pero nós o que queremos é que se vexa, que a xente poida opinar, que a xente poida ver, que a xente poida intercambiar impresións en coloquios.
iso é o que queremos, pero... Eu coido que as Eivas, nos que tivemos como un grupo aficionado que imos por toda Galicia, nos máis que de concellos, que teñen máis sensibilidade que dentro da docencia, por triste que pareza. Non sei se estou moi de acordo contigo. É que nos traballamos máis a nivel centros culturais e a niveis pequenos, vamos, non me refiro a teatro, claro, pero date tamén conta... vamos algunha vez, pero... Perdona, pero date conta que os custes non son iguais. Os custes non son iguais ao que está dicindo Melania, que se ti levas unha compañía profesional que afronta unha serie de gastos, non, digoche simplemente por relación a custos, que afrontamos unha serie de gastos, depende da xente que teñas contratada na compañía, depende de se necesitas infraestructura técnica ou non, sabes, un espectáculo de teatro que non é tan caro, dependendo con que o compares, Entón, por iso che digo que moitas veces pode haber, estades aquí hoxe, pode haber moi boa intención por parte dos centros de ensino de querer ofertar teatro, incluso de querer formarse de teatro. Pola nosa parte, xa o dixo Melania, o dixo Ángeles, nos estamos a disposición, porque nós o que queremos é crear público para os espectáculos de teatro. Pero, cando non conflúe que alguén faga posible todo iso, que poña, moitas veces é cuestión de cartos, sinto ser tan materialista, pero moitas veces é cuestión de que alguén poña a infraestructura necesaria para que iso aconteza. Se hai demanda e hai oferta. Bueno, os equipos de dinamización de lingua galega temos en todos os institutos. Pero os cartos moitas veces non asumen o que é un custe dun espectáculo de teatro, por moi pequeno que sexa. Perdona que fale en termos tan materiais, Os custos superiores ao noso, que non somos aficionadas, que evidentemente vivimos de outra cousa. Que é iso me refiro, do teatro. Se viviramos do teatro non poderíamos subsistir, eso está claro. Bueno, míranos a nós, que aquí estamos. Pero porque vos sois profesionales, non vos tedes máis horas dedicadas. Ali antes había unha man levantada, sí. Eu creo que estar metido no teatro se eres profesional, se non eres profesional non me planteo que ibas ao teatro, perdona que te diga, non. Non, claro, é que normal, é que non me planteo que se eres profesional, claro, é que sí. Eu tamén creo que levar, bueno, a miña intervención iba por outro lado, pero como saliu agora esta, a mí me parece máis factible, eu son docente, vale, levar o alumnado, estou en Cangas, coller o barco, levar o saído a ver algo que siga información polas mañás, en que non haxa tanta, ou algunha vez ven algo auditorio, que saímos a pé, que traer un espectáculo ao centro que trae un musical pequeno ou un contacontos, eso sí, ou un espectáculo que, bueno, mellor un monólogo, pero unha cousa pequena, non podes, porque non hai espazo e porque me parece máis complicado, e porque me parece moi chulo, pois, o alumnado se desplace e que entre nun bo teatro e que se sente nunha boa butaca para ver un bo espectáculo. Eso por un lado, pero a miña pregunta que tiña máis levantada desde hai tempo e era por outra cousa, dúas cousas. Unha, cando falaba da exposición pública, falando do traballo de Ira Piñeiro, a mí pareceme bárbaro, pareceme maravilloso, pareceme supervalente, pero pareceme que non se pode pedir ao macho que faga eso se non está, quero dicir, non se pode pedir eso, é unha apertura tremenda, poñer a tua vida nun escenario dun xeito tan nu que me parece bravo por Ira Piñeiro, pero non se pode pedir, non é algo que se poda pedir, porque me parece que é demasiado, non? Pero a miña intervención non era esta foto que ira. Claro, falouse de feminismo, falouse de lingua, non? Decía Melania, eu falo galego en escena e falo galego na miña vida persoal, non? Decía Ángeles Cuña, se na vida persoal eres unha cousa, en escena non pode ser outra cousa, non? Ángeles Cuña e Salavera levades a aula de teatro de Ourense, que hai moito tempo, onde aí sí que saíron profesionais que se formaron primeiro aí, e que logo tiveran moito recorrido. Aí hai un compromiso claro ca lingua en esta escola universitaria. Pregunto meu, vedes na profesión, no conxunto da profesión, ese compromiso ca lingua que se ve en escena tamén se ve fora, vedelo, vedes ese compromiso na Escola Superior de Teatro Galego agora mesmo, na ESA? Porque de aí, claro, vedes esa coherencia, ese compromiso ca lingua? A ver, eu falo só dunha parte, non? Da escola, hai xente aquí que pode falar mellor que a min. Eu fundei a aula de Sarabela, dirixina, creo que 5 ou 6 anos, paseille o testigo a Fernando da Costa, non tivo nada que ver unha persoa que tivo que ver con todo, que é Begoña Muñoz Sá, que a levamos tatuada na alma e máis aló. É dicir, é unha muller que nos abriu os poros da pel e da conciencia a sermos mulleres conscientes e sermos a apertar
a lingua como ese eixe vertebrador, como ese alicerce imprescindible. Entón, foi un proceso, non todo o mundo ten que ter esa conciencia xa aos 5 anos, é un proceso. Entón, creo que sí, da aula Universitaria de Ourense foi, está sendo, hai 2 días arrancou a Miteu, xa son 30 e pico edicións, case as mesmas que levan estas xornadas, non? Quero dicir, todo ese traballo de ir construindo devagar, e claro que da aula saíron bons e boas profesionais, porque xa se dixo antes de que houvese a escola ESAD, de que se nutrían, cal era o forno do teatro profesional? Pois nunha porcentaxe elevadísima, que eu non son investigadora, pero habería que estudalo, saíron das aulas universitarias. E entón isto é algo que xa hai teses de doutoramento, é dicir que todo isto tiñamos que xuntalo, é dicir, hai moito transitado, pero moito por andar, e entón grazas pola pregunta. Con respecto á escola, eu creo que Melania, que estivo na escola, ou alguén que está aquí que pertence á escola, Roberto ou alguén. Eu dicindo, eu pola miña banda, se ten importancia a escola de Vigo, claro que ten importancia, é o meu caso. A min na miña casa, meus pais non me falaban en galego. Eu agora falo co meu pai en galego, sobre todo cando falamos por teléfono. Pero eu, nun momento da miña vida, decido, estando na Escola Superior de Arte Dramática, que a miña lingua vehicular quero que sexa o galego. Porque teño falta diso, e porque creo que unha maneira de amar a lingua, de respetar a lingua, e porque eu quero facer a miña carreira, se me é posible, en galego. E por iso loito todos os días, non? Pero eu, a min, Cristina Domínguez, que non está hoxe aquí, que ia estar, pero eu con ela, en clases de ortofonía e tal, ela fíxome ver aínda máis a dimensión do idioma e da lingua e da importancia e do amor que se pode ter por ela, e establecer un compromiso con iso. Entón, se ten importancia a Escola Superior de Arte Dramática a ese nivel, polo menos no meu caso, non sei no resto, pero no meu clarísimamente. Eu creo que iso é fundamental para ese teatro, non? Do futuro que se dicía tamén, non? Como o teatro galego, pero que se a formación realmente tamén un pouco hincapié en crear conciencia sobre a importancia do idioma. Eu non sabía que era. No, perdón, solo un apunte que eu aquí simplemente que creo que o teatro galego agora supoño que tamén, pero vamos, desde a súa creación, como moito do ámbito cultural galego, está totalmente ligado coa lingua. O sea, non se pode entender o teatro galego sen entender esa perspectiva lingüística. Parece moi pertinente a túa pregunta para ver si existe esa continuidade, non? Cando xa se... Claro, se falamos de Manuel Lourenço, se falamos de Tito Carnaval, se falamos de... Claro, de Ángeles Cuña, claro. Pero mira, esta Melania... Claro, Melania, es que tiene que dir falar galego, pero non sei nada eu da tua vida persoal, sabes? Non sabía que a tua conciencia que a lingua nacera pudera xuntar na escola, non sabía. Sí, naceu antes, pero o momento no que eu decido que quero falar en galego sempre, empezo a exercitar iso, é aí, realmente. Pero que saibades que existiu antes da ESAB, evidentemente existiron outras escolas de teatro. Paula sabe perfectamente que eu coñecinte dando como contacontos. Sí, claro, que pasa que me preguntan por la experiencia. Sí, e lembras perfectamente que tiñamos a escola de Narón, que eres de Fede e a escola de Narón. Vale, ali cultivamos. Tamén tiñamos a Manuel Lourenço, precisamente tiña Casajanle. Casajanle traballou moitísimo. O que pasa que todo eso, precisamente, claro, pero como nos coñecemos todo iso, e precisamente porque nos coñecemos Espazo Aberto... Encantounos cando apareceu a esa. Quedamos todas... Claro, coñecemos iso, estivemos tamén facendo teatro universitario, obras rapidez, unha cousiña. Sí, son unha cousiña. A creación do teatro, a explicitación da necesidade de que se crease un teatro nacional galego
parte o di Laura Tato das Irmandades da Fala, é dicir, non é de antes donte, nin sequera de hai 50 anos, moito antes. Só esa puntualización pequeniña. Bueno, eu sinto moitísimo, é unha mágoa, poderíamos estar debatindo isto moitísimas horas, pero xa imos tarde, entón, nada, agradecer unha vez máis pois tanto as convidadas por estar xa aquí pois neste coloquio, como a vos, a todo o público, por participar, e nada, continúan as xornadas pola tarde, e nada, que aproveite. Podemos ir por tomar un minuto. Eu quería pedirnos un autógrafo, teño obras na casa, pero son medio de luz. Polo que nos ten contado.